Aquí comeza Historia e Historias, o voso espazo no Galiportus, onde degrañaremos a historia con rigor e amenidade. O Consello da Xunta acordou outorgar a Medalla de Ouro de Galiza 2025 aos alcaldes do Porto, Rui Moreira, e de Braga, Ricardo Río, que este ano deixan o seu cargo ao chegar o período máximo de mandato que fixa a normativa portuguesa. Os mandatarios lusos recibirán a máxima distinción que concede a comunidade galega o vindeiro 24 de xullo nun acto en Santiago de Compostela. Así o comentou este martes, esta terza-feira, na rolda de imprensa o titular do goberno galego, Alfonso Rueda, que lembrou que os rexidores portugueses se suman ao recoñecemento que xa recibiu a princesa Leonor este luns, esta segunda, nunha ceremonia celebrada no Pazo de Raxoi. O presidente da Xunta destacou que ambos representan o espírito de cooperación tradicional e a tan longa tradición entre Galiza e o norte de Portugal. Vai moito máis alén do puramente xeográfico, lazos culturais, lingüísticos e un ecosistema económico, social e de relacións humanas que pon en contacto a miles de persoas a ambos os lados da raia, reivindicou Rueda. Tal e como detallou o presidente da Xunta, Ricardo Río, alcalde de Braga, desde 2013 exerceu diferentes cargos en organismos de cooperación como o Eixo Atlántico do Noroeste Peninsular, unha plataforma desde a que sempre reivindicou melloras que redunden na calidade de vida dos veciños de ambas as rexións. De Rui Moreira, o responsable autonómico, destacou o impulso de infraestructuras fundamentais para Galiza, entre elas a reivindicación da conexión de alta velocidade do norte de Portugal e a súa defensa do corredor atlántico. Para Rueda, o alcalde do Porto, foi un aliado fundamental para Galiza na altura de conseguir ese obxectivo. Isto é o que escribía Europa Press o 15 de xullo de 2025 baixo título Os alcaldes do Porto e de Braga, Medallas de Ouro de Galiza 2025. Como vedes, uns poucos días antes desa entrega nesa cerimonia do Día de Santiago. Ola, moi boas, eu son Germán Esteve do Germano a Portuguesa e aquí estades no voso Galiporto nesta versión express que se nos deu por darlle ese toque histórico, con máis ou menos rigor, con máis ou menos humor. Aquí, como dicimos neste Historia e Historias, hoxe falando das medallas de Galicia en clave dunha historia moi recente deste 2025 e remontándonos un pouco máis alá, xa cara aos 80, que cando comenzaron a outorgarse en teoría os recoñecementos máis senlleiros, máis importantes da comunidade autónoma. Aquí estamos co noso querido historiador, como non, o señor Don Abraham da Urraca. Moi boas, Abraham. Hola, moi boas. Non sei que che parece así de entrada, así de pum, de golpe, isto das medallas de Galicia, si son pura simboloxía, si significan algo ou si se foron, como vimos agora relembrar nestes 40 anos, pois deixando ir aí na liña temporal, perdendo un pouco o significado. Lembremos que o primeiro a recibir a medalla de Galicia a título póstumo foi nada máis e nada menos no 84 que Castelao. Que será isto das medallas de Galicia? Claro, o significado das medallas de Galiza vese xa na segunda concesión de medallas no 85. Non, o 84 e a de Castelao, efectivamente, tamén o mesmo ano no que o seu corpo, non, os seus restos son traídos do exilio que foi condenado despois da guerra, con esas imaxes tamén de pura violencia institucional contra a xente que se estaba a manifestar por como se estaba
a distorcer, non, a figura de Castelao nese traslado dos restos mortais, non? E están pois esas imaxes de arquivo que se poden ver cunha simples busca na internet, non? Do traslado do cadaleito de Castelao, non? E levando pois iso ali ao campo ese de Navos, a Bonaval. A Bonaval. Sí, parecía como que ia decir así un todo pirolos, non? Pero non, é un campo de Navos así, o Bonaval. O caso é que, claro, ese é o primeiro ano. O segundo ano danlle o Juancar, o campechano, non? Xa así... Porque, claro, a medalla crease no 84. As bases son do 91, realmente, as bases para a concesión. E, claro, dánselle medallas. É unha medalla de ouro, tamén é un podio complexo, por exemplo, deste ano, porque son 3 medallas de ouro, non, claro. Non hai nin prata nin bronce. Claro, iso é un pouco ecléctico, non? Un ano toca unha, outro ano tocan 3. Vai así un poquinho afeito. Mas sí que a idea non... Hai o máximo de 4, creo. É así unha... Claro, a idea, cando falan de que non pode levar, non? Pois o primeiro é unha persoa que teña realizado actividades, estou lendo no decreto ese do 91. No ámbito xeral da cultura, educación, ciencia, tal, que teñan contribuído a incrementar o patrimonio cultural da comunidade autónoma galega. Ben. O estudo, defensa e difusión do idioma galego. Ben. A creación de valores humanos de alcance colectivo, tales como servizos constantes á sociedade ou accións concretas de abnegación ou asistencia altruista en favor de persoas ou colectivos necesitados cualificadamente de axuda ou protección. Así unha cousa bastante abstracta tamén. Transitorias profesionais e laborais claramente salientables na defensa de valores do traballo da empresa, como cando lle concederon, por exemplo, a Álvarez Cascos, non? Por así un exemplo, supoño. O ano despois do Prestige. Promoción e desenvolvemento de valores e intereses turísticos de Galiza, non? Así... poden ayudar a... Isto, podese facer publicidade, poden ayudar a Xeitura. Perfectamente. Vale. Xeitura e Eriz. E despois, méritos contraídos polas persoas individuais ou agrupacións que destacasen na realización ou promoción de toda a clase de actividades deportivas. David Cal, por exemplo, non? Que lle deron, pues, debe ser o ano que se presentou como candidato nas listas do PP e tal. Dixen que a boca pequena, perdón. 2015. David Cal, 2003 comentabas para claro, Álvarez Cascos. Sí, entón, claro, o tema das medallas ao final, pois sí que eu creo que teñen moito de propaganda. É significativo, falábamolo fora de dos micros, non? O tema de que hai un vacío, non? Hai un non é un século, pero hai un trienio escuro, non? 87, 88, 89 que non hai esa concesión de medallas Galiza e que coinciden con tripartito, tal vez unha decisión política, non o sei, non? Sí. Pero é significativo. Sí que é importante, non? Bueno, pois o que decimos, ano 1984, medalla de Galicia, máxima distinción, Castelao, a partir de aí xa a cousa... No 21, por exemplo, pois tamén as persoas... No 20, primeiro as profesionais da sanidade galega do ámbito da saúde, non? Porque a sanidade tamén é ter as cousas limpas. Bueno, do ámbito da sanidade galega, implicados na atención aos pacientes da COVID-19. E no 20, eso no 20... E no 21, persoas implicadas no dispositivo galego de vacinación fronte a COVID-19, non? Así, pois, unha medalla, non sei se lle deron unha a cada persoa dos millares de persoas, e tamén aquelas persoas que, debido ao seu traballo, pois acabaron falecendo porque contraíron a enfermidade e tal. Claro, non sei se o mellor eses profesionais, e a parte da medalla, pois o que preferían era unha mellora das condicións da propia saúde pública. Entón, por iso estas medallas así, non sei se nota que non me gustan, pero este tipo de galardóns que se conceden, igual que os típicos premios que se dan, non, en calquera estado, calquera territorio administrado por un goberno que concede pois esas distincións. Sí, palmadiñas, non? Este ano pois deuse a Leonor, non? Así tamén a neta do Juanca, que xa fora o seu pai no 85 premiado. Claro, que pois porque un día pasou por Marín, supoño, porque claro, é así, non sei se ou pola abnegazón, non sei se é que é moi abnegada ou pobriña, non sei, pero danlle a medalla tamén. Vamos dicir algunhas que sí que nos gustaron un pouco máis, aquí neste a do Deportivo. Neste pequeno espectro galaico portugués, desde o punto de vista da cooperación,
luso galaica e demais. Temos a Cavaco Silva. Temos a Mario Soares no 93, sí. O líder socialista mítico dos 90. Temos a Xorxe Sampaio no 96, tamén da dereita aí dos 90 en Portugal, presidente da República. Temos o brasileiro Fernando Henrique Cardoso no 98, tamén que foi presidente brasileiro. Temos o propio Paulo Coelho, o escritor no 99. De canecas, non? Escribes moitas frases. Podemos nomear, se che parece, tamén a Caixa Galicia do 2001, sí, que despois acabou por ser un todo e un nada, e hoxe a banca pois tamén forma parte aí do universo luso. Tamén vemos moita conexión da banca con Portugal. E temos unha chea, como dicía Abraham, de todo tipo de condecorados. A ver, hai xente moi merecida, non? Iso sí, no caso de algún recoñecemento, pois tamén Díaz Pardo no seu momento. 2009 unha retaíla de presidentes, sí. Fernández Albor, González Laxe, Fraga Iribarne, e aí dando os últimos coletazos xa no Senado, e Pérez Touriño, que estaba saindo... Os Montepío Men, chamanlles. Montepío Men. Tamén o Instituto da Lingua Galega, Juan Pardo, Luz Casal e Carlos Núñez. Ana Quiro non, que é unha cousa que me chama a atención. Como pode ser? Ana Quiro non. E os Suaves no 2016. Tosar o ano pasado. Esa banda de rock. Academia Galega do Audiovisual. Tosar. Cavaco Silva, o presidente da República Portuguesa en 2017, ata chegarmos a este 2025 con esta condecoración que sí que merece este pequeno espazo no Galiportus. Digamos que, bueno, pues Por lo que significa e o que non. Creo. Por que o que significa e por que o que non? Ti que crees? O que significa é o que venden, que significa. Sacó la cooperación, non sei que, e tal, e que malo Perro Sánchez que non nos hace la autopista e non sei que. Pero que se traduce en, pues seguimos en cumprir algo tan básico como que podamos ver a RTP, ¿no? Por exemplo. En toda Galiza, non? Así, algo tan sinxelo que estaba no decreto Paz Andrade, non? Pois algo tan sinxelo como iso, non? Así de... entón é unha cooperación daquela maneira, non? Ao final é así unha... bueno, non sei, tamén é un pouquiño unhas medallas dadas a xente de partido amigo. Sí, porque tanto Rui Moreira como Ricardo Río penso que son os dous efectivamente do PSD, non? Creo que un é do PSD e outro é do Popular, do Partido Popular. Ricardo Río efectivamente é do PSD e Rui Moreira, que acaba de sair da alcaldía e do centro, creo que é do Partido Demócrata Cristiano do CD, se dis, non sei. Non estou seguro, pero bueno, son un poquinho iso, partidos amigos e aparte, pois iso, que así que ao final pois non vemos que se materialice realmente esa cooperación, non? A idea da Eurorrexión sempre está pois moi como un castelo de naipes ao final, non? E acaba pois sendo simplemente iso, soprar e toda a parafernalia coa que decoran eses discursos, non? Así, pois eso, a entrega de medallas ou con que xustifican a entrega de medallas, pois realmente non se materializa en nada concreto. Realmente. Nin tampouco penetra moito na opinión pública, non? Digamos que non é algo, sí que hai outras historias que sí que... Mira, os Princesa da Leonor, que estivo outro día dando premios e unha cobertura mediática tremenda. Incluso con, creo que xente convidada no El Hormiguero, non? Que iso ao final é... Hombre. Non sei se van levar o Ricardo Río de Pablo Motos. O que pasa é que iso, pues, como calquera medalla, calquera galardón deste tipo, pues teñen moito de simbólico e moitas veces pues pouco de práctico, e iso me parece pues moi significativo. Esa primeira a Castelao e esa segunda a Juan Carlos. Non sei se ya retiraron, creo que posiblemente non. Será pobriño do pouco que ten ali con el, ali en Dubai, por aí, por onde anda. Tamén é posiblemente un dos galardonados deste ano sexa coñecido do Juan Carlos, porque
E o alcalde de Porto foi regatista tamén, así, internacional, seguro que coincidiron algunha vez en Sanguengo. En Sanxenxo ali regateando. Claro, sí, sí. Moi ben, Rui Moreira, tanto Rui Moreira como Ricardo Río, que acaban de deixar os seus cargos nos municipios do Porto de Braga, despois deses 12 anos que marca a lei en Portugal, Sí. para eses tres mandatos nos que podes estar como alcalde, como autarca. No caso de Rui Moreira entrou no 2013 de independente co apoio do Centro Democrático Social. Depois sí que a súa, digamos, o seu básculo aí sí que foi un pouco aí cara entre o CDS e o PSD, digamos que ese centro dereita soft, se o podemos definir así, que me corrixa algún compañeiro portuense que nos estea a escoitar. Moi ben, pois Ricardo Río e Rui Moreira, estes galardoados, estes premiados de 2025 das medallas de ouro de Galiza, e a súa controversia e a súa práctica ou non, o seu simbolismo ou non, como comentaba Abraham, con outras moitas iniciativas que sí que podían dar o pulo, o impulso necesario a cooperación galaico-portuguesa. Aquí no Galiportus, no Historia e Historias. Historia e historias. O voso espazo no Galiportus, onde degrañaremos a historia con rigor e amenidade.